O portavoz do Partido Popular en Pontevedra compareceu esta mañá en rolda de prensa para analizar a xestión do goberno municipal nesta crise sanitaria. Rafa Domínguez criticou a falta de propostas e axudas presentadas polo Concello de Pontevedra nestes 6 meses de pandemia. Tenemos un plan que todavía no tiene forma, un plan que sigue ignorando la realidad de Pontevedra, un plan que se solapa en el 80% con las medidas que ya están tomadas y un plan que todavía no ha llegado y que cuando llegue ya va a ser muy tarde. Ante esta falta de xestión, Rafa Domínguez preguntouse hoxe onde está o alcalde de Pontevedra, un alcalde que para o voceiro popular está cansado, sen ganas e afastado da sociedade. Ser alcalde no es llegar a las 10 al concello, tomarse un café, leer la prensa, vapear un poco, hablar con algún concejal y estar a las 12:30 en tu casa. Eso no es ser alcalde y menos en época de pandemia. Tenemos un alcalde escondido, un alcalde que no ha tomado ni una única medida para paliar esta grave crisis económica que estamos sufriendo. Un alcalde que no hace nada aparte de anuncios. O voceiro popular tivo tamén palabras para os concelleiros, esixíndolles que demostren un maior compromiso cos veciños e veciñas. Pontevedra se merece un alcalde que baje, que trabaje, que salga de su despacho en el que está encerrado y que vea los problemas que tenemos en Pontevedra en estos momentos, que vea los problemas de los autónomos, que vea los problemas del comercio local, que vea los problemas de tanta y tanta gente que lo está pasando mal y no toma una única medida. Y cuando la toma llevamos 6 meses y todavía no ha hecho rigurosamente nada y acaba el año y pasa volando. Desde el Partido Popular exigimos que se tomen ya medidas para apoyo al comercio local, a la hostelería y a los autónomos. Ya, hoy. Lleva 6 meses, llega tarde, mal y a rastras. No es admisible. Pontevedra no se merece esto.